Sí. Está ahora sí. Pois, bueno, primeira mala nova no partido. Eses afeccionados que chegaron dende Ferrol, que tiveron o encontronazo cos afeccionados de Clube Deportivo Ourense, algo que nunca desexamos. Bueno, son dous grandes equipos, dúas grandes afeccións, dúas grandes rivalidades, e isto supoñemos que será unha minoría, Luís. Sí, no, está claro que é unha minoría, porque non pode xugar nin pola afición do Racing nin pola afición do Club Deportivo Ourense, porque se algo teñen estes dous clubs. Deportiva nunca chegar a estos extremos. Aí teñen os afeccionados do Racing de Ferrol, que seguro que se achegan coa mellor das súas intencións para animar o seu equipo, para animar o cadro departamental, tal e como van a facer os afeccionados ourensans. Hoxe vaise a vivir aquí unha gran, vai haber seguro un ambiente Ejecutivas para poder engancharse al menos, acabar a primeira volta pois cerca, 4, 5 puntos do cuarto puesto, porque senón vai non ter moi complicado. Aquí temos as alineacións, botándolle unha rápida ollada. No Racing de Ferrol xogará Balín na porta, Borja Antonio Alfonso Pumar na defensa, Carlos Ernesto Céspedes e Pedro García no Ourense, pero rendibilizando peor eses tantos. O Racing de Ferrol, que noveno clasificado, 6 vitorias, 6 empates e 4 derrotas. Un Racing de Ferrol que apenas si ten marxe de manobra a partires de agora para intentar meterse nesas 4 primeiras posicións. O primeiro que vemos no terreo de xogo, David Moldes, é o futuro do fútbol de Clube Deportivo Ourense, porque hoxe aproveitaron para facer unha presentación en sociedade de todas as súas categorías inferiores. Sí, están saltando dende as categorías máis pequenas, dende benxamíns ata juvenís, no momento en que tamén saltan o Céspede do Couto, os suplentes do equipo de Pachi Salinas. Imos a repasar antes de nada as formacións que van a presentar ambos os dous equipos. Un partido que vai a ter un gran ambiente aquí no campo do Couto por parte do equipo locatario, por parte do Clube Deportivo Ourense. Vai a xogar Pato Guillén na porta, con Josu, Isma, Adrián Padrón e Claudio na defensa. Dous homes por diante, Borja Llebra e Borja Domínguez. Unha liña de 3 con Mouriño Nox, e arriba como único dianteiro o máximo goleador deste equipo ourensanista, Eder Díez. Todos eles adestrados por Pachi Salinas. No banco de suplentes, Veloso, Dani Laviana, Hamilton, Matthew Crowell e Adrián Quintairos. Por parte do Racing de Ferrol, tamén algunha novidade con respecto ao equipo que en principio ia saltar. O Racing de Ferrol, que vai a formar con Marcos Balín na porta, Borja Facal, Antonio, Alfonso e Pumar na defensa. No centro do campo, Carlos, Ernesto, Pedro García, Céspedes, con Pablo Rey e con Elvis, o nixeriano, como xogador máis adiantado. Eses van a ser os 11 protagonistas que poñan o terreo de xogo Xosé Manuel Aira, aínda que, como apuntaba Luisito, Luis, o Racing de Ferrol que vai a plantexar para ti 4-3-3 con Carlos coa posición moi adiantada. Vamos a ver, a min dá má sensación, eu desde fora, pero por o que coñezco as condicións, eu estou dicindo que eu creo que faría eu con estes futbolistas, pois dá má sensación de que vai a poñer a Carlos na banda dereita, Pablo Rey na banda izquierda, vai xogar con 3 por dentro, que Pedro García, Ernesto e Óscar Céspedes, e arriba pois solo Elvis Onyama. Creo, e depois na segunda o Club Deportivo Ourense si vai xogar 4-2-3-1, que a única variante que pode ser de que Mouriño se meta para dentro e Xaime Noguerol xogue na banda dereita. Un Racing de Ferrol que da man de Aira foi pouco a pouco mellorando os seus resultados, pero un Racing de Ferrol que aínda se atopa moi afastado desas primeiras posicións, deses postos de privilexio. Aí temos os afeccionados racinguistas que se achegaron aquí ata o campo do Couto. Daba conta David Moldes dun incidente que houbo antes de entraren no campo entre afeccionados dos dous equipos, e ademais agora David con botes de fume, con algunha bengala, ambiente igual un pouco cargado de máis. Sí, Gustavo, estamos agora con Aira. Bueno, partido de altura, non? Sí, tiene todos los ingredientes de ser un buen partido y esperemos que seamos nosotros los que nos llevemos los 3 puntos. Necesito Racing a vitoria. Sí, la necesitamos en todos los partidos y bueno, y con esa idea vamos a ir a buscar ganar aquí, que sabemos que es un sitio difícil, pero creo que estamos capacitados para ello. Gracias. Venga.
Aí estaban as verbas de Aira, o que lle agradecemos a consideración que tivo connosco, porque antes non se puido escoitar a entrevista que lle fixo David Moldes. Aí teñen no céspede o equipo do Racing de Ferrol. Este é un dos partidos que gusta xogar, este é un partido con moito ambiente, este é un partido se cadra de segunda división, o Racing de Ferrol, que xa o vimos diante do Pontevedra. Luisito, contra os grandes, parece que dá un paso adiante. Empatou en Abegondo diante do Deportivo B, gañoulle na casa o Pontevedra, un equipo que se motiva neste tipo de encontros. Sí, porque é un equipo que ten dificultades contra os equipos que se lle pechan atrás e que lle salen a contra, e por contra, o Racing sí que é un equipo que pode facer moitísimo dano a contra polo que dixe, non polas características dos seus futbolistas, porque ahora mesmo na situación que están, os futbolistas non lle gusta ter posesión de balón porque non dan, porque a presión moitas veces pode cos xogadores. Con esa tesitura, creo que o Racing ahora mesmo o mellor que pode facer é replegar e contraatacar, que é o que vai a facer. Aí temos a formación do Clube Deportivo en terceira división, xa xogou o ano pasado, veremos como se comporta, e ademais hoxe vai a ter un exame de altura contra o Racing de Ferrol e contra dianteiros fortes, rápidos, con calidade, como son Elvis, como é o caso de Pablo Rey. Sí, no, evidentemente hoxe ten un partido para él moi complicado, independentemente xa o anticipamos agora, o chaval, pois el vai facer o que está nas súas mans, porque para ele é un partido moi difícil. Se o solventa, pois perfecto para ele. E se lle sale mal, pois o rapaz non vai ter moita culpa, porque queres ou non é un partido super complicado. Aparte que está ele e máis Adrián, pois son dos rapaces moi xóvenes, pero é o que hai, é un futbolista da plantilla do Club Deportivo Ourense, leva adestrando con eles, e se está aí é por algo, non? E aí vimos hoxe gran ambiente, pouco a pouco foi medrando o ambiente, David, con ilustres aquí no campo de Clube Deportivo Ourense. Vimos o exárbitro internacional, a Bernardino González Vázquez. Sí, é un asiduo nesta temporada do Couto, e a verdade é que a grada de preferencia ten un gran aspecto, menos tribuna, pero preferencia ten un gran aspecto. Favorecido tamén Gustavo porque, ose, como dicías antes, estaban todas as categorías inferiores convocadas, e iso provoca que veña máis xente, máis pais. Aí temos a Pachi Salinas cun deses rapaces que estivo na presentación previo ao partido. Vai a comezar o encontro, sacará o Racing de Ferrol, á dereita das súas imaxes, camisola verde, pantalón branco.